Dentro do Comité de Defensa do Monte Galego propomos as seguintes medidas para a reordenación do espazo agroforestal de Galicia. Primeiro, a modificación do Consello Forestal Galego, coa revisión da súa composición actual, integrando nel a todos os agentes sociais. Del debe sair un órgano consultivo e representativo multisectorial. Desexamos e soñamos que mañá mesmo sexa o día ondonero do queimado, o cheiro funesto dos montes calcinados, non sexa máis cun mal soño. É preciso que nos concienciemos todas e todos que somos responsables do medio natural, que somos responsables do futuro que deixamos ás nosas fillas, que na nosa mão está a rematar con esta triste parte da nosa historia. Lumes nunca máis, o noso monte importa. Cambiaron a lei de montes, as lumbreiras de Madrid. A gaivota ten a culpa, eso é o que a xente di. Vamos, veña, moverse. Era martes pola tarde, saiches a traballar. Non levabas ferramenta, pero ías desbrozar unha garrafa, un chisqueiro, baixo brazo la región. E en toda a parroquia xa chamabas atención. Puches tú, puches, puches tú, quen ibas a ser? Vamos, veña. Si empezaches na mezquita e acabaches no palmer. Puches tú, puches, puches tú, quen ibas a ser? Se te cogen a cabranca, paso lume por os pés. La culpa é, a culpa é, a culpa é, a culpa é do PP. Gracias. Ahora votáis o PP si queréis. Lume nunca máis. Lume nunca máis. Lume nunca máis. Lume